Este venres, ás 10:30 da mañá, o Teatro Principal acollirá unha nova sesión ordinaria do Pleno da Corporación. Sobre a mesa, varias mocións, un total de 3, unha do BNG, outra da Marea e outra do PSOE, centradas na necesidade de que o Estado lle realice canto antes a transferencia da AP9 á Xunta de Galicia. A primeira moción sería unha moción do BNG sobre a AP9, que xa conocedes, non? E que, debido a que hai outros dos grupos que presentan tamén moción, pois o punto 2 e o 3, e que se debatirán conxuntamente, será da moción do PSOE e de Marea tamén, non? Ademais, tamén haberá outra moción da Marea centrada no IBI, outra do PSOE pedindo equiparación salarial pros policías nacionais, unha de Ciudadanos centrada no wifi e 3 do PP, unha delas centrada na Ronda Leste para que non se coloquen lombos, outra na que solicitan a reforma do barrio de Mollabao e unha última centrada no pabillón de Montecarrasco. Ademais, presentarán unha interpelación centrada no estado dos terreos da Canicouba destinados á planta de compostaxe. A nosotros isto nos parece un despilfarro de dinero público. Creo que nadie puede entender que se ven gastados ya más de 50.000 euros en alquilar unos terrenos que el ayuntamiento ni ha pisado ni ha utilizado, y tal y como están las cosas creemos que hay otras fórmulas, y dijimos en su momento que se podía haber articulado un contrato de reserva de terreno pero sin pagar el alquiler mientras no se use el terreno. La verdad es que aquí se está tirando el dinero por alquilar un terreno que no se está utilizando. O PSOE tamén presentará unha interpelación centrada no plan de compostaxe no barrio de Monteporreiro. O alcalde informou esta mañá de que o día 20 deste mes de xaneiro ás 12 se celebrará o pleno extraordinario para facer entrega dos premios Cidade de Pontevedra e que no vindeiro mes o día do pleno ordinario será por motivo da celebración do Entroido o 9 de febreiro.